tratamos e acordamos. O primeiro acordo, o segundo tamén en parte, pero este o primeiro especialmente, ten que ver coa política de vivenda da Xunta de Galicia e ten unha parte de balance que coñeceu o Consello da Xunta de Galicia e tamén un acordo en base a ese balance. Paso a explicarlles. Está centrado nas medidas da Xunta de Galicia para facilitar o acceso á vivenda á mocidade. Hai en marcha varias medidas que non vou a repetirlles agora, pero o obxecto deste balance é unha delas, que é a medida dirixida a favorecer que os mozos e mozas galegas aposten por vivir no rural. E para apostar por vivir no rural, lóxicamente, hai que ter a posibilidade de acceder a unha vivenda. Por tanto, o balance, avaliadose polo Consello da Xunta, revela que a Xunta concedeu este ano, 2025, 294 exactamente axudas a menores de 36 anos para apoialos no acceso a unha vivenda nas zonas rurais, nos concellos pequenos, de menos de 10.000 habitantes. Destináronse 2,3 millóns de euros e os beneficiarios accederon a axudas que podían chegar ata os 10.800 euros. Isto valeu para que estes mozos, ata 36 anos, poideran comprar inmobles en 18 concellos galegos. Perdón, en 118 concellos galegos. 48 na Coruña, 27 en Lugo, 23 en Pontevedra e 20 en Ourense. Todos eles concellos de menos de 10.000 habitantes. Por darlles algún detalle máis, os dous concellos onde máis beneficiarios houbo, por lo tanto, máis compras, foron os concellos de Xinzo de Limia e Chantada, 15 e 11 compras respectivamente, seguidos de Ares e Melide, 10 compras en cada un, e Curtis e San Sadurniño, 8 en cada un. Polo tanto, dado o éxito da medida, o que fixemos, decía que este acordo tiña unha parte de balance e unha parte executiva, o que fixemos foi aumentar a cantidade que destiñamos en 600.000 euros e, polo tanto, chegaremos a algo menos 2.900.000, casi 3 millóns de euros para poder seguir axudando a máis mozos e mozas neste 2025 a que accedan a unha vivenda nun concello de menos de 10.000 habitantes. Dende que pusemos en marcha esta medida, destinamos 8,5 millóns de euros e axudamos a adquirir unha vivenda nos concellos de menos de 10.000 habitantes a 1.320 mozas e mozos galegos. O outro acordo, decía que hai dous que teñen que ver con vivenda e con acceso da mocidade á vivenda é o balance que hoxe coñeceu a Xunta de Galicia sobre o bono Emancípate. Como sabe, unha chega directa que pode chegar ata 3.000 euros para sufragar os gastos propios de independizarse, irse da vivenda familiar, que poden ser dende, normalmente mercar móveles, electrodomésticos, textil de fogar, gastos de mudanza para ir unha nova vivenda. Non é para compra, pero sí para axudar os gastos derivados de irse unha nova vivenda e, neste caso, chega a mozos entre 18 e 35 anos e é complementario de calquera outra axuda que poidan percibir ou ben da Administración da Xunta de Galicia ou de calquera outra Administración que teña axudas a este fin. Este informe revela que 920 mozos galegas e galegos se beneficiaron do bono Emancípate da Xunta de Galicia dende que se puso en marcha este ano para pagar os custes propios de independizarse, de sair da vivenda familiar. Foron 2 millóns os que dedicamos na primeira edición e resultaron beneficiados 485 mozos que se independizaron en réximen de alugueiro, recibiron 1.500 euros e outros 435 que mercaron unha vivenda e recibiron 3.000 euros. Recordo que, ademais, estas axudas deben ser utilizadas para facer compras en tendas que teñan sede física en Galicia e compras presenciais, é dicir, non vale facer compras online con estes cartos. Digo, 2 millóns de euros e este era un crédito ampliable e probablemente de aquí a final de ano este crédito se amplíe para seguir axudando a máis mozos e mozas, dado que hubo máis solicitantes
que non accederon a ela por esgotamento de crédito. Por lo tanto, a nosa previsión, dende logo, é volver a convocar o ano que ven e probablemente este ano ampliar o crédito. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe demos visto prace a iniciar os trámites para declarar ben de interés cultural, BIC, o muiño das Mareas da Seca, que está no Concello de Cambados, que é dos poucos muiños deste tipo que quedan nos concellos galegos de costa. Alto valor etnográfico, histórico arquitectónico, que xa foi o obxecto dunha rehabilitación no ano 1995, agora ten un espazo para acoller exposicións, e pasa a engrosar a lista de bens de interés cultural de Galicia. Cambio de consellería, a proposta da Consellería do Mar, hoxe acordamos licitar por 1,4 millóns de euros as obras de mellora que imos facer no Peirao de Combarro, no Concello de Pollo. Imos actuar nos departamentos que existen ali para que os mariñeiros están utilizando para guardar os utensilios ou os seus efectos persoais durante a xornada de traballo. Por tanto, imos renovar envolvente, nova cuberta, construción de aseos en cada departamento, conexión do edificio á rede de saneamento que non tiña. Por tanto, isto vai redundar nunha mellor das condicións de traballo das traballadores do mar que ali desenvolven o seu labor. Era, ademais, unha das principais demandas dende hai moito tempo da Cofradía de Pescadores de Rasó. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Presidencia, hoxe licitamos a xestión para os vindeiros 2 anos do 112 Galicia. Como saben, ubicado na Estrada, en ano 2017, no Centro Integrado de Atención ás Emergencias situado na Estrada. Todos os anos facemos balance. Atende centos de miles de chamadas, servizo 24 horas, 365 días ao ano, e aparte realiza outras tareas divulgativas, participación en simulacros e cando hai un acontecemento de entidade que necesita unha coordinación de emerxencias a todos os niveles, este sempre é o centro de referencia. Pois acordamos ahora licitar a súa xestión 10 millóns de euros para os próximos 2 anos. Acordo importante. Hoxe coñecimos o balance presentado pola Consellería de Política Social do plan de choque posto en marcha, como saben, este ano, para axilizar a valoración de persoas dependentes e reducir os trámites e os tempos e, por lo tanto, que poden acceder as prestacións canto antes. O balanzo que acredite que entre xaneiro e agosto do ano 2025 resolvéronse 56.000 expedientes de dependencia ou discapacidade máis do que se fixo no mesmo período de 2024, 56.000 expedientes máis. De dependencia, 18.000 novas persoas recoñecidas, que é un 91% máis que no mesmo período do ano pasado, e en discapacidade, 38.000 resolucións favorables, un 104% máis que no ano 2024. E xa, por desglosar un pouco máis, destacan os datos dos meses de xullo e agosto deste ano, con preto de 12.000 novas valoracións realizadas. E, polo tanto, novas altas no sistema. É o dobre de persoas co grado de dependencia ou discapacidade recoñecido que no verán do ano 2024. Isto, lóxicamente, ten unha repercusión orzamentaria, un esforzo que está supoñendo o máis alto da Xunta de Galicia en materia de dependencia. Por darles unha comparación, estas novas altas supoñen 70 millóns de euros frente aos 18 millóns de euros que se empregaron o ano anterior. Polo tanto, seguimos con este plan de choque. Recoñecimos no principio que había un problema, que había que poñer solución, e creo que os números acreditan que se están poñendo. Por certo, agardamos, mañán remata o prazo, que o proceso de negociación emprendido co Goberno central, que decidiu recurrir a normativa que ampara este plan de choque, se resolva tendo en conta as alegacións da Xunta de Galicia e non se paralice con un recurso, un plan que está demostrando a súa efectividade. E, ademais, dimos os argumentos xurídicos e os argumentos que creemos que son razoables para que se manteña este plan de choque que está supoñendo a Xunta de Galicia un esforzo orzamentario importante, pero que creemos que era necesario e por eso pusemos en marcha. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Sanidade, tomamos un acordo que o que fai é seguir avanzando na implantación das novas tecnoloxías na sanidade en Galicia. Fomos a primeira comunidade autónoma en implantar a receita electrónica xa no ano 2008 e tamén fomos das primeiras en sumarnos
os proxectos que permiten a interoperabilidade de sistemas de saúde pública en toda España, e de xeito que persoas que están noutros sistemas públicos de saúde poden acceder á medicina nas farmacias galegas e exactamente o mesmo para os galegos que salen outras comunidades autónomas. Só no mes de agosto, por darles unha idea, as boticas galegas dispensaron fármacos a preto de 85.000 pacientes que eran de outras comunidades autónomas e galegos noutras comunidades autónomas recolleron casi 15.000 medicamentos noutras farmacias de España. Isto no que se refire á sanidade pública. Ahora queremos dar un paso tamén na sanidade privada e este acordo ten que ver con eso. É un convenio que asinamos cos colexios de médicos de Galicia, cos de farmacéuticos, cos de odontólogos e cos de podólogos para promover entre os profesionais da sanidade privada a utilización dunha mesma plataforma que lles permita prescribir a receita electrónica. Agora mesmo hai varios sistemas, hai unha preponderancia todavía para realizar receitas en papel, están convivindo, é certo, cunha preponderancia a receita en papel, o que queremos é que se utilice unha sola plataforma electrónica para facer as receitas. Isto unifica, homologa e ten vantaxes evidentes, mellor información entre os profesionais sanitarios e as farmacias, reduce o uso de papel, simplifica tamén a recollida para pacientes, evita o fraude en medicamentos e permite reforzar o control da Xunta sobre os medicamentos receitados na sanidade privada. Outro acordo de materia de sanidade, que tamén é un avance na utilización das novas tecnoloxías na sanidade pública. Estou me referindo á plataforma Telea, que existe no ano 2015 e que permite monitorizar no domicilio de pacientes casi todos crónicos diferentes parámetros, a tensión, a glicemia, a frecuencia cardíaca, unha serie de constantes naqueles que fan diálisis domiciliaria e todo isto permite unha recollida de datos de xeito automático sin que os pacientes teñan que facer prácticamente nada para que estes datos sexan recollidos e trasládanse, ademais, de forma directa ao seu historial clínico. Na actualidade, o sistema Telea está atendendo a máis de 30.000 pacientes nos seus domicilios, pero queremos dar un paso máis, porque hai dispositivos que os están medindo que non trasladan directamente toda a información o historial clínico do paciente. Entón, o que facemos é destinar, este é o acordo que os tomamos, 500.000 euros para seguir avanzando en ferramentas tecnolóxicas que permitan integrar a totalidade, o 100% dos dispositivos domiciliarios de toma de datos para monitorizar a pacientes crónicos que se trasladen á plataforma Telea e que todos estén inmediatamente no historial clínico de cada paciente a disposición dos facultativos que o supervisen. Falamos de medir a tensión e a frecuencia cardíaca, como decía, respiradores, datos de respiradores, equipos de diálise domiciliaria, sistemas para que os diabéticos midan os seus niveis. Todo isto queremos integrarlo nunha plataforma e que pase directamente. Agora hai parte que o fai, parte que non, e queremos que absolutamente todos os datos pasen directamente aos historiais clínicos. A isto destinamos 500.000 euros, medio millón de euros. Cambio de acordo, dos acordos relacionados con desenvolvemento de polígonos industriais. Recordarán que a semana pasada, a proposta da Consellería de Economía, os dous, a semana pasada traíamos un acordo por 5,5 millóns de euros para apoiar os concellos para que realicen melloras nos polígonos que están nos seus términos municipais, iluminación, rede viaria, xestión de residuos, e hoxe o que facemos é resolver as axudas para que os concellos realicen melloras nos polígonos industriais que incidan os concellos non, neste caso as áreas empresariais, as asociacións de empresarios dos polígonos, sobre todo, realicen melloras que permitan reforzar a seguridade destes polígonos industriais. Son 15 os polígonos beneficiados que poden recibir ata 120.000 euros e que se adicarán a instalar cámaras térmicas de detención de incendios, cámaras de vixiancia, desenvolver plans de emerxencia, todo o que redunde na seguridade destes 15 polígonos industriais. Decía que había dous acordos relacionados con polígonos industriais. O segundo xa refírese a un polígono en concreto. Estou falando do polígono de Bertoa, no concello de Carballo, que ten agora mesmo colmatada a súa superficie, e o acordo de hoxe, que vai supoñer destinar 28 millóns de euros para facer unha ampliación de 629.000 novos metros cuadrados e incrementar un 51% a súa superficie, un polígono con moita demanda, e chegaría a casi 1,8 millóns de metros cuadrados.
Por tanto, empezamos a tramitación para esta ampliación e este únese a outra que estamos facendo. Ahora mesmo estamos desenvolvendo ampliacións en diferentes polígonos galegos para dispoñer de 8,5 millóns de metros cuadrados de solo industrial en Galicia. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Medio Rural, e dentro vímola agora nos incendios, as zonas onde hai soutos de castaños, por exemplo, ben ordenados, son máis resistentes aos incendios e, polo tanto, hai que, ademais de que isto supone unha dinamización de economía rural, non hai que esquecer que Galicia a día de hoxe é a maior produtora e exportadora de castaña no noso país, en España, 50 millóns de euros o ano o que serán estes cultivos, polo tanto, unido á súa resistencia frente aos incendios e ao movimento económico que serán en zonas rurais, hai que seguir apostando por eles e o acordo de Oso que fixemos foi 180.000 euros para colaborar co INORDE, co Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, para a identificación, vixiancia e promoción da xestión dos soutos tradicionais e de outras especies frondosas nos montes galegos, pero especialmente dos soutos de castañas. Diríxese a loitar contra as doenzas que teñen os castiñeiros, promover a creación de agrupacións forestais para cultivo de castiñeiros e información sobre a recuperación de soutos que poderan resultar dañados nos lumes. Cambio de acordo, hoxe a Consellería de Facenda presentou un informe sobre, con todos os datos recollidos e suministrados polos diferentes concellos ás 4 diputacións, un informe sobre a situación financeira que teñen os concellos e deputacións galegas. É un informe sobre os datos que nos foron remitidos, a inmensa maioría dos concellos ás 4 diputacións o remitiron e isto o que acredita, 286 concellos remitiron estes datos, polo tanto, está feito en base aos datos, faltarían algúns concellos e as 4 diputacións tamén remitiron os datos. Isto que acredita é que tanto estes concellos, que son unha porcentaxe moi alta dos que existen en Galicia, e as 4 diputacións teñen, en xeral, unha situación financeira saneada. Estes datos revelan que os concellos galegos incrementaron o seu remanente de tesorería nun 21% no ano 2024. En total, son estes 276 concellos teñen un remanente en global entre todos de casi 1.000 millóns de euros, 921 millóns de euros. É o triple de remanente, outro dato, por desglosar este informe, supón que os concellos teñen o triple de remanente de tesorería que de débeda. E algo máis da metade deste remanente total o acumulan os 6 concellos máis poboados de Galicia. En caso das diputacións, tamén teñen unha situación saneada, finalizaron 2024 cun remanente de 879 millóns. Outros datos, o 65% dos concellos galegos cumpren coa obriga de ou ben ter superávit ou ben ter un orzamento equilibrado. A débeda conxunta dos municipios foi de 296 millóns de euros, que son 16 puntos por debaixo da media estatal que teñen os concellos en España. E se falamos de débeda per cápita, tamén están por debaixo da media nacional. 110 euros por habitante fronte aos 264 euros que deben os concellos en media estatal. E, por último, un dato tamén moi significativo, os concellos incrementaron o seu aforro neto, que é a capacidade de financiar o gasto corrente e a débeda usando solo ingresos correntes, sin ter que recurrir a novos créditos, incrementaron o aforro neto un 50%, ata chegar aos 297 millóns de euros de aforro neto conxunto. Insisto, datos de unha porcentaxe moi importante dos concellos e as 4 diputacións. Cambio de acordo. Cambio de consellería, proposta da Axencia Galega de Turismo, que, como saben, depende da presidencia da Xunta, presentouse, e agora que o Centro Superior de Hostelería de Galicia leva 30 anos de exercicio, o resultado das medidas que se implementaron hai algo máis dun ano para recuperar un dos centros emblemáticos de referencia en canto ao turismo e en canto ao ensino en xeral. Agora, ademais, hai un grado da Universidade de Santiago que nos coloca como referencia e como motor de ensinanzas turísticas en España xunto con outros centros que hai en algunha outra comunidade autónoma de moito prestixio.
Decía que levamos a cabo unhas medidas, hai algo máis dun ano, conselaron os precios de matrícula e os precios por alosamento, hai un réximen internado neste centro, e incrementamos nun 25% as bolsas de estudos. O resultado é que o ensino do Centro Superior de Hostalería subeu en aceptación, en acollida, e así indican os datos que hoxe coñecimos, o número de matriculados no Centro Superior de Hostalería de Galicia aumentou un 20% do curso pasado ao curso actual. Pasamos de 244 alumnos a 290. Son 265 no grado en xestión de empresas hoteleiras, que ten un grado de empregabilidade prácticamente do 100%, e 25 alumnos nunha ensinanza nova que se imparte non hai moito tempo, que é o curso superior de chef en cociña e pastelería. E hai que decir que casi o 30% dos alumnos contan con algún tipo de axuda a través dunha bolsa de estudios, concretamente 81 alumnos dos 290. Outro acordo, antepenúltimo acordo, en materia de educación, é un acordo presentado pola Consellería de Educación, pero é certo que en estreita colaboración coa Consellería de Cultura. Estou me referindo ás ensinanzas artísticas que se imparten en 16 centros en Galicia. Somos xa un referente nacional entre este tipo de estudios de ensinanzas artísticas. O número de alumnos, e isto creo que é un dato moi significativo, duplicouse nas últimas 2 décadas. Agora mesmo hai máis de 6.200 estudiantes de ensinanzas artísticas en Galicia. Somos a segunda comunidade autónoma con maior porcentaxe de alumnado nestas ensinanzas e, o igual, non saben que ocorre coas matrículas universitarias, a matrícula nestes centros de ensino dende hai 2 anos totalmente gratuita. Pois o que fixemos hoxe foi dar un paso máis, aprobar destinar dentro dun plan que ten un horizonte de 5 anos, o Plan Educar, 10,4 millóns de euros para impulsar e modernizar as ensinanzas artísticas en Galicia. Seguir impulsando e modernizando as ensinanzas artísticas en Galicia. Hai moitas medidas, son máis de 40, as principais. Ampliamos as prazas nas escolas de música, que funcionan como paso previo en moitísimos casos os estudios en conservatorios superiores. Incorporamos novas especialidades e novos programas de mestrado e doutoramento. Creamos unhos premios para recoñecer os mellores proxectos innovadores. Está previsto un programa de representación de grandes obras escénicas nos que participen alumnos destes centros junto con empresas promotoras deste tipo de espectáculos, medidas tamén para potenciar os vínculos co mundo laboral empresarial, todo o que ten que ver co ensino dual, convenios para facer prácticas en empresas, novos sistemas para acreditar a experiencia profesional non formal en materia artística, en definitiva, todo o que sirva para seguir potenciando unhas ensinanzas artísticas que en Galicia experimentaron un incremento moi importante e que explica en gran parte a situación preponderante de moitos sectores, por exemplo, o audiovisual, do que ahora mesmo disfruta Galicia. Decía, penúltimo acordo, a proposta da Consellería de Sanidade, cumprindo ademais un anuncio que foi realizado no último debate de Estado de Autonomía, hoxe autorizamos iniciar un programa, en principio, piloto, a espera dos seus resultados, de vacinación fronte á gripe por vía intranasal en centros educativos. Isto é un programa pioneiro e que sirve para seguir mantendo esa posición pioneira, dianteira, que temos en materia de vacinación infantil agora mesmo no conxunto do Estado. Temos o calendario de vacinación infantil un dos máis completos do mundo, dende logo o máis completo en España, e damos un paso máis, xa digo, para administrar a vacina fronte á gripe por vía intranasal en centros educativos de 19.000 nenos de entre 3 e 11 anos. En principio, 55 van ser os colexios galegos donde impulsemos esta experiencia piloto. Empezará rapidamente, a partir do 13 de outubro. É unha iniciativa voluntaria, por lo tanto, ten que ser autorizada polos pais e polas nais, polas familias. Equipos de enfermería das 7 áreas sanitarias vanse desplazar aos propios colexios para facer esta administración intranasal e o obxectivo, digo que un programa voluntario, é acadar unha cobertura nestes 55 colexios de en torno ao 70% dos alumnos que están nestes colexios, que son alumnos, digo, nados entre o ano 2014 e o ano 2022. Digo, experiencia piloto en función dos resultados que agardamos que sexan favorables, se estendería esta iniciativa
o resto de centros e agora mesmo empezarán, despois deste acordo, reunións informativas cos responsables dos centros e coas familias para explicarlles en que consiste esta experiencia, e xa digo, necesita da súa previa autorización. Último acordo que explicará máis polo miúdo o conselleiro de Emprego ten que ver co impulso decidido que en Galicia ven experimentando hai moitos anos o cooperativismo. Por primeira vez na historia da nosa comunidade hai máis de 2.000 cooperativas activas que supoñen nada máis e nada menos que un 40% máis das que había activas hai 5 anos. Teñen unha importancia na nosa economía fundamental. Son o 5% do PIB galego, moven o ano 3.500 millóns de euros e dan emprego a casi 80.000 persoas. Por lo tanto, son un sector fundamental, especialmente para a economía rural, e era necesaria unha normativa que a regula, é certo, pero ten máis de 30 anos. Por lo tanto, compre adaptala ao novo marco legal e tamén á nova realidade social e económica de Galicia. Por tanto, o que fixemos foi aprobar, darlle visto e prace aos trámites iniciais para redactar unha nova lei de cooperativas, unha lei que promoverá a creación, ademais de novas cooperativas, o explicará o conselleiro, en sectores que, como decía, son estratégicos para Galicia, especialmente no rural, pero non só, e ademais queremos simplificar moito, facilitar os trámites para crear estas entidades. Por exemplo, vai ser regular por primeira vez a creación de cooperativas no sector dos coidados, no sector da enerxía ou na xestión de residencias de estudantes. Pero para explicarlo máis polo miúdo, dou a palabra ao conselleiro. Moi bo día a todos e a todas. Efectivamente, hoxe pois damos un paso adiante para o impulso do cooperativismo aquí en Galicia. Non presentamos o anteproxecto da nova Lei de Cooperativas de Galicia que busca fortalecer e modernizar este modelo empresarial, acabo de dicir o presidente, que xa ten bastante trascendencia en Galicia. E agardamos pois que o proxecto se poida levar ao Parlamento unha vez superados todos os trámites nos vindeiros meses. E, ademais, eu destacaría que é importante facelo nun ano que é o Ano Internacional das Cooperativas, según declarou a Asamblea Xeral das Nacións Unidas, baixo o lema "As cooperativas construen un mundo mellor". Estamos, dende Galicia, firmemente convencidos desta máxima. Se nos fixamos no contexto, falamos dunha lei que vai máis alá, por suposto, dunha actualización técnica, dunha norma que ten eses casi 30 anos que decía o presidente, de decembro do ano 98. Logo falarei algo tamén da normativa estatal, porque saben que hai unha norma básica estatal e tamén toda a regulación fiscal das cooperativas está nunha norma do ano 1990, que pedimos tamén, evidentemente, a súa reforma e actualización. Pero o que facemos en Galicia é a proba palpable de que queremos situarnos á vanguarda e que apostamos con decisión polo cooperativismo. Creemos que ante retos complexos, que son de outras zonas, pero tamén aquí en Galicia, como pode ser o desafío demográfico, o envellecemento, a transformación enerxética ou a necesidade de servizos de proximidade no rural, o modelo cooperativista pode ser unha ferramenta moi axeitada para facer fronte a eses retos. E esta lei é, polo tanto, expresión clara do compromiso de Galicia cun sector, o sector cooperativo, a economía social, que pon as persoas no centro. E, ao mesmo tempo, tamén, aquí, falamos dunha fórmula empresarial moderna, flexible e profundamente enraizada no territorio. As cooperativas son unha panca de transformación, xeran economía, sosteñen servizos esenciais, crean emprego de calidade e contribúen a fixar poboación e talento no territorio. Está nestes momentos, dixo o presidente, nun momento histórico aquí en Galicia. Por primeira vez neste ano 2025 superamos as 2.000 cooperativas, en concreto 2.074, un 40% máis que fai 5 anos. Supón o 5% do Produto Interior Bruto, a actividade das cooperativas en Galicia, 3.500 millóns de euros e prácticamente 78.000 persoas entre cooperativistas e traballadores por conta allea. Ademais, esta é unha norma froito dun intenso proceso participativo con todo o sector. Contamos na súa elaboración coa colaboración do Consello Galego de Cooperativas, co Centro de Estudos Cooperativos da Universidade, o USC, e, por suposto, tamén as entidades representativas, como pode ser a GACA, nas cooperativas agroalimentarias e Espazo COP.
A futura norma, en canto aos obxectivos, busca crear un marco xurídico máis flexible e eficaz que permita ás nosas cooperativas medrar, innovar e gañar máis protagonismo todavía, se cabe, no tecido económico e social de Galicia. Lembren que era unha norma do ano 98. Estamos falando de que hai moitas cuestións ligadas á digitalización e innovación que se tiñan que mellorar, non? Por tanto, entre esos obxectivos, pois buscamos actualizar o réximen xurídico das sociedades cooperativas, incorporar novas ferramentas para mellorar a súa xestión interna e facilitar, como dixen, a posta en marcha de proxectos innovadores. E buscando tamén, ao mesmo tempo, fortalecer a autonomía organizativa das cooperativas e tamén a promoción e a formación das persoas. E as pon no centro, pois o que pretendemos é precisamente mellorar esa promoción e formación. Dentro dos seus obxectivos destacamos, en primer lugar, actualizar e sistematizar o réxime xurídico das sociedades cooperativas, dotalas de ferramentas e métodos organizativos que melloren a súa xestión diaria, buscando a súa competitividade. Importante isto, flexibilizar e simplificar todos os trámites para facilitar o seu cumprimento, establecer un marco xurídico de apoio e recoñecemento da economía social como actividade diferenciada, reforzar o recoñecemento das sociedades cooperativas como actividade de interés social, buscando a súa promoción, fomento e desenvolvemento, así como das súas estruturas de integración económica e representativa, é dicir, facilitar o traballo, o funcionamento interno das cooperativas e potenciar, como non pode ser de outro xeito, os principios cooperativos. Por destacar algunha novidade, que xa lle digo, ao longo do texto se recollen varias destas novidades, buscamos reforzar a presencia do cooperativismo en sectores cada vez máis estratéxicos en Galicia. Decía o presidente, regulamos pois novos tipos de cooperativas que van ligados a eses sectores e tamén que buscan responder aos retos do territorio. Por primeira vez establecemos un marco específico para as cooperativas de traballo asociado no sector dos coidados, orientados fundamentalmente a prestación de servizos a persoas maiores con discapacidade ou en situación de dependencia. É dicir, queremos que as cooperativas aquí sexan unha ferramenta estratégica fronte á dispersión, o envellecemento e a crecente demanda deste tipo de servizos no rural. Outra novidade é, dentro dos tipos, a inclusión das cooperativas de enerxía, tanto de xeración e almacemento como de consumo, que permitirán, por exemplo, afrontar os custos enerxéticos, é dicir, a reducción dos custos enerxéticos, especialmente nos pequenos núcleos. Outra novidade, outra tipoloxía de cooperativas son as cooperativas vinculadas a inmobles destinados a actividades económicas, residencias da terceira idade ou de estudantes, tamén buscando unha solución de habitabilidade temporal a un prezo pois o máis baixo posible dentro de, como digo, a utilización deste modelo. E establecemos unha clarificación para dotar maior seguridade aos cooperativistas no caso das cooperativas de vivenda. Ademais, pois hai modificaciones, novidades e melloras noutras tipoloxías que xa estaban incluídas na lei anterior, pero que había que, evidentemente, tamén actualizar, como as de transporte, ensino, consumo ou inclusión social. Tamén hai outra cuestión importante, nos demandaba moito o sector, que darlle maior seguridade xurídica a este tipo de cooperativas, que antes non estaban recollidas, é dicir, se podían crear, pero non estaban recollidas, agora están perfectamente reguladas, e o que pretendemos é darlle visibilidade para que poidan ser utilizadas, como digo, como ferramenta neses sectores que trasladei antes e que teñen tanta trascendencia. Dentro do concepto da Xunta de Galicia de Administración facilitadora, é dicir, que axuda e que acompaña as nosas empresas, pois o que buscamos aquí tamén é facilitarlle pois todos os trámites que teñen que ver co seu rexistro, a transparencia que pode ser no que se refire á súa información, é dicir, que as cooperativas se dediquen o seu tempo fundamentalmente a crear emprego e riqueza no territorio e non se enreden na medida posible nos trámites. Así, a norma simplifica e flexibiliza os procedementos administrativos relacionados coas cooperativas, reduce burocracia e achega a administración ás persoas e entidades que as necesitan. Destacamos tamén pois que se amplía o uso dos fondos de educación e promoción, o que decía antes, se as cooperativas poñen ao centro as persoas, pois que poidan, como digo, utilizar eses fondos en maior medida para esa formación e promoción. Impulsamos a modernización e digitalización dos rexistros das cooperativas. Aquí, ademais de que se poidan obter os documentos de forma automática, buscamos mellorar a transparencia e outra labor importante, a facilitar os estudos estatísticos para unha mellor planificación das políticas públicas, tendo en conta pois, o importante papel que cumpren as cooperativas, como dixen, nos sectores económicos galegos, no Produto Interior Bruto. Menos trabas e máis apoio
para que as cooperativas poidan medrar, innovar e seguir sendo ese motor de cohesión social e económica que é en Galicia. Vou rematando na conclusión. En definitiva, esta lei é unha resposta estratégica para Galicia e unha reafirmación do compromiso co desenvolvemento dese modelo empresarial dentro da economía social das cooperativas, máis humano, participativo e arraigado no territorio. Pero quero dicir que estamos traballando nun conxunto de medidas, porque isto se enmarca tamén na segunda Estrategia Galega de Economía Social que temos en marcha co Horizonte 2027 cun investimento de 181 millóns de euros e que pretende crear 4.000 novos empregos e impulsar 400 novas entidades, non só de economía social, son tamén, non só cooperativas, sino outras entidades de economía social. Decir tamén que hai unha cuestión moi importante, moi demandada por todas as cooperativas, non só galegas, senón españolas, que é o seu marco fiscal. Este marco fiscal está regulado nunha legislación, é legislación básica, está regulado nunha lei estatal do ano 1990, e o que demandamos, hai unha proposta tamén de melloras fiscais, pois demandamos precisamente ao Goberno Central que do mesmo xeito que Galicia está actualizando o seu marco normativo faga o mesmo no que se refire ás medidas fiscais, fundamentalmente adecuar, dende o punto de vista dos beneficios fiscais, as cooperativas respecto de outras entidades empresariais. Eu quero destacar que a legislación galega, que saben que son respecto a determinados tributos, pois xa contemple esta posibilidade. É dicir, sempre que se fala de algún beneficio fiscal á empresa, se recoñece expresamente as cooperativas. En definitiva, e creo que está claro con esta proposta normativa, Galicia aposta polo cooperativismo, apostando así tamén polo seu futuro, un futuro no que as persoas estén no centro e que no que a riqueza que se xera con responsabilidade pois teña, como digo, ese desenvolvemento cara ás persoas a través de todos estes modelos de economía social dos que a cooperativa ou as cooperativas é un elemento fulcral. Esta era a presentación, se teñen algunha pregunta. Pois moitas gracias pola súa atención. Bos días, presidente. O Goberno vai confirmar mañá a Xunta que lle vai denegar a Altri esa subestación eléctrica que precisa. Cree que isto supón un carpetazo definitivo o proxecto da celulosa? Gracias. No, o Goberno vai nos confirmar mañán. Só anunciou un diputado do terceiro partido do Parlamento de Galicia. Creo que isto é unha mostra ben as claras de que vai todo isto. Se alguén atopa normal que un anuncio do Goberno o faga cando a Xunta de Galicia non ten absolutamente ningún coñecemento da resolución un diputado da oposición, pois entón se pode facer unha idea de como está funcionando todo isto. Dende o principio, todos aqueles que decían que se basarían en criterios técnicos e nada máis para tomar decisións, demostraron que todo aquilo era mentira. Eu volvo a decir o ditamen neste noutros proxectos, porque pode pasar con calquera que algo que os técnicos avalan, despois da información, pode chegar un diputado da oposición, falar en nome de todo un goberno, demostrando a falta de respeto institucional, e decidir o que sí ou que non. Eu volvo a decir que este tipo de actitudes a outras comunidades autónomas que lles manteñen o goberno non se atreven a facelo. Buenos días, presidente. Quería preguntarle, en primer lugar, por las expectativas que ten ante o inicio das conversas co Goberno Central sobre a transferencia de novas competencias a Galicia, que parece que empezan este venres. Preguntarle tamén polo acontecido en Monforte este fin de semana. Hoxe pola mañá os voceiros da oposición responsabilizaron personalmente do acontecido, de que ten vostede un discurso de odio que fomenta estes actos. Entón, quería preguntarle como ve ser o presidente da Xunta e que, polo visto, sexa a Xunta responsable dos ataques contra os seus centros. En terceiro lugar, quería preguntarle polas pulseiras contra o maltrato, sobre o problema que tivo o Goberno Central con elas. Non sei se ten a Xunta algún dato de incidencia que tivo este problema en Galicia e quería pedirle unha valoración xeral sobre o tema. Grazas. Ben, as expectativas, teño dito outras veces, eu agardo que non se repita o proceso que tivemos que pasar coa lei do litoral e que
sexa unha negociación normal entre administracións que deberían traballar con lealtade. Nós, desde logo, queremos facelo. Insisto en que agardo que o Goberno Central teña aprendido da experiencia da Lei de Ordenación do Litoral. Polo tanto, eu agradezo a vontade de querer empezar negociacións. Foi a que a manifestou, por outra banda, o ministro Torres cando estivo no Pazo de Rasoi asinando a transferencia do litoral, iso que a veía viable, e ademais eu creo que perfectamente viable porque outras comunidades autónomas xa a están exercendo e, polo tanto, Galicia non é de peor condición e se facemos plantamentos axeitados, en de logo ímolo facer, deberían culminarse estas transferencias, aparte de que algunhas son especialmente necesarias e, se me permiten, urxentes. Eses miles de vacantes que existen en postos de traballo en Galicia e persoas que poderían desenvolvelos, pero teñen que esperar moitísimo tempo, a veces anos, para obter os permisos de traballo, nos queremos solucionalo e agardo que, igual que se permitiu outras comunidades autónomas, tamén se nos permita a nós, e que sexa unha negociación honesta, rápida e con resultados. A segunda pregunta, bueno, pois, que quere que lle diga? Aquí a oposición pasa con esta facilidade de é culpa do odio, é culpa do PP, da Xunta, de Rueda, que me digan se iso non é sembrar odio, sobre todo non utilizar todo isto como arma política, como queren facer outros extremismos, que afortunadamente non existen en Galicia. Ao final, os extremismos acaban coincidindo, e sabemos como extremismo por un lado, extremismo por outro, utilizan argumentos moi parecidos. A verdade é que é unha acusación moi grave, que debería ser obxecto dunha desculpa inmediata, que, por suposto, non agardo, e que retrata bastante ben as claras a oposición que temos en Galicia. Se non fora un asunto moi serio, sería casi para tomalo en broma e non darlle ninguna consideración. O malo é que sí, e isto, na miña opinión, este tipo de manifestacións sí que son de sembrar odio. Parece que o de menos, que xa da igual quen tirou o cóctel Molotov, non hai nin que investigalo. Xa teñen os seus culpables, que son sempre aqueles que lle conveñen os seus argumentos políticos. Mire, creo que retrata perfectamente o tipo de oposición que temos en Galicia. E respecto ás pulseras, bueno, pois unha mostra máis de outro fiasco máis deste Goberno central. O malo é que é un asunto tan delicado e tan importante como a violencia machista e a protección das vítimas. Xa o vimos coa lei de solo si é si, e ahora vemos con estas pulseiras. Non sabemos as persoas, as mulleres que poden estar afectadas en Galicia porque, bueno, xa estivemos vendo durante estes días, primeiro intentaron ocultalo, despois intentaron terxiversalo e agora entran en contradicións e din que non hai prácticamente ningún afectado, que a Fiscalía non está contando a verdade. Non temos nin idea, é un asunto gravísimo, un asunto que debería explicarse ben as claras e, sobre todo, solucionarse. Pero insisto en que retrata perfectamente ben a xestión deste Goberno e a súa hipocresía. Boa tarde. Volvo sobre o tema do centro atacado en Monforte. Quero lle preguntar en que medida pensa vostede que inflúen sobre este tipo de ataques discursos de odio como de Vox ou afirmacións da súa propia formación política, como, por exemplo, Miguel Tellado chamando a intervir a Armada para interceptar as pateras no mar, por exemplo, ou tamén que influencia ten a propia posición da Xunta con respecto aos repartos de migrantes. Hai ONGs que falan de que hai unha obstaculización da Xunta e de que as políticas o sitúan como un problema, digamos, a presentación por parte da Xunta. Gracias. Sí, mire, calquera que pense que calquer tipo de declaración justifica que se tire un cóctel Molotov que provoque un incendio nun centro que vai a acoller a menores non acompañados, creo que está errando totalmente a perspectiva e, dende logo, está moi lonxe do que nos plantexamos. Volvo a decir, efectivamente, que houvese unha coincidencia entre discursos extremistas e, ao final, os extremismos sexan dun lado do outro se parecen bastante. Co que acaba de decir hoxe a portavoz do primeiro partido de oposición, creo que acredita perfectamente esta afirmación, o parecidos que son, no fondo, os plantexamentos dun extremo e do outro. Eu non vou entrar nestas afirmacións, que, de logo, son indignantes, prefiero non tomármelas demasiado en serio viñendo de quen veñen, pero
ollo con estes discursos do odio, que isto sí que o constituyen este tipo de manifestacións. A Xunta de Galicia o que ten feito poñer os medios para, ante a absoluta falta de política migratoria do Goberno central, do Goberno de España, que eu teño dito moitas veces, trata estes menores como un problema do que se quere desembarazar distribuindo por aí como se foran números. O que temos feito é tomar as disposicións con antelación necesaria para cumprir, advertindo que non temos agora mesmo capacidade para seguir o sistema que a toda agora se seguía en Galicia. O temos dito dende hai moitos meses, por iso pedíamos planificación, por iso pedíamos financiación. Nada desto se fixo, non se nos fixo en ningún caso. Temos anuncios, ameazas coa forza pública que vostedes coñecen e, ao final, actuacións absolutamente condenables, absolutamente xenófobas, como a de tirar uns cócteles molotov contra este edificio, e lamento ter unha oposición como a que temos que, en vez de poñer o foco nos verdadeiros culpables, prefiro unha vez máis facer política a costa de todo. Buenos días, presidente. Sobre esta cuestión, quería preguntar si teme que aumenten non tanto os discursos de odio, senón actuacións violentas e xenófobas por parte da extrema dereita en Galicia. Unha segunda cuestión tamén vai relacionada con Altri. Besteiro falaba hoxe de tres non os PERTE, non as axudas da Unión Europea e non agora a electrificación. Cree que se desbota xa definitivamente o proxecto de Altri en Galicia ou a Xunta vai continuar loitando para que se manteña este proxecto? E despois quería unha última cuestión vai relacionada un pouco coas palabras do seu líder en Madrid, que afirmaba que o que acontece en Gaza é unha barbarie e é necesario poñerlle freo. Quería preguntar se vostede tamén comparte estas palabras, que é unha barbarie, non sei se comparte o termo xenocidio. E se quería preguntar se vai facer como a presidenta Ayuso, que non se utilicen, digamos, proclamas ou símbolos a favor de Gaza nos centros públicos de Galicia. Gracias. Mire, o que temo é que este tipo de actuacións, empezando, vamos a volver a decirlo, por la acción do sábado, o cóctel molotov, o que agardo, pero é un temor que temos todos, é que isto non estimule actuacións extremistas, pero que extremismo, para min, e creo que para moitos galegos, son as declaracións que esta mañá coñecimos da portavoz do BNG. Agardo que este tipo de actuacións, este tipo de obsesión en utilizar rendabilidade política, sexa a costa do que sexa, non se propague en Galicia. Aquí creo que somos xente moderada, xente con sentidiño, e, a pesar de que non axudan para nada este tipo de posturas, eu estou seguro, ou así o agardo, que sexan actitudes absolutamente illadas. Respecto á segunda pregunta, miren, a mí me gustaría que o mesmo que coñecemos por un diputado da oposición do Partido Socialista que non van vir fondos para un proxecto en Galicia e non vai haber ni siquiera conexión eléctrica, que esa mesma influencia se utilice para que outros moitos proxectos que son moi importantes e que están esperando conexión eléctrica consigan. Supoño que se ten información para dar ese tipo de noticias, tamén se deberá ter información e influencia para conseguir que haxa proxectos de electrificación. Mañá hai unha reunión en Madrid, por certo, co secretario de Estado, e agardo que xa coñecemos a decisión que tomaron sobre unha empresa en concreta. Agardo que coñezamos boas noticias para outras moitas empresas que están esperando conexión e que no caos de planificación eléctrica que existe agora mesmo en España, provocado polo Goberno central, agora mesmo non saben se van poder acceder ou non á conexión e, por tanto, se van a poder establecerse ou ampliar as súas empresas. Xa o que faga Altri en concreto é unha decisión que terán que tomar eles. Ao final é unha decisión empresarial, levámoslo dicindo moitísimo tempo. A Xunta de Galicia avaliou o proxecto dende o punto de vista técnico, dictaminou que era viable, pero a partir de aí o resto de viabilidades ten que decidir a propia empresa. Está claro que non llo están poñendo fácil e está claro que a confusión entre o que deberían ser criterios técnicos e obxectivos e a política, o anuncio hoxe do diputado socialista o acredita perfectamente. Respecto á terceira pregunta, xa dixen, creo que vostede non estaba a semana pasada na rolda de prensa, cal é a miña opinión auténtica, salvasada. E, polo tanto,
isto ten que parar e ten que parar canto antes. E tamén digo unha cousa, igual que non é de recibo que os habitantes de Gaza teñan que sufrir as consecuencias as que cesan de actividades de un grupo terrorista, tampouco é de recibo que os habitantes dun país teñan que sufrir, digo por algunhas declaracións que estamos escoitando e actitudes hacia persoas de Israel, a actuación auténticamente salvaxe, quería decir, dun máximo responsable de goberno como é Netanyahu. Nin un caso, nin en outro. E, dende logo, o que está pasando en Gaza é unha salvasada. Insisto moito nestas dúas ideas que acabo de decir. En relación a este mesmo asunto, non sei se avala posturas como a do seu partido en Pontevedra, que dixo que ia levar a Fiscalía unha moción aprobada por PSOE e BNG, na que incide precisamente en que non se acepte no Concello de Pontevedra ningún evento promovido por entidades vinculadas co Estado de Israel. Eso por un lado, e despois será un asunto que tamén vai marcar a Semana Política no Parlamento de Galicia. Non sei se todavía cree que é posible un acordo entre os tres grupos para que haxa unha declaración institucional, digamos, en defensa das víctimas da Franja de Gaza, ou, alo menos, o minuto de silencio para arrancar o pleno que promovía o PSDG. Grazas. Sí, mire, na primeira, Pontevedra, además a miña cidade, como saben, coñezo ben, pero se hai 2 meses o alcalde de Pontevedra aplaudía o paso dunha bandeira israelí nos campeonatos de Tealdón. Por lo tanto, sexamos un pouco consecuentes. Que pasa? Que hai 2 meses o alcalde de Pontevedra non se entera de nada e agora sí. Sexamos un pouco consecuentes. A xente é moito máis lista do que algúns políticos do BNG creen. E respecto a unha pregunta de Agardo, que sí, pero eso pasa porque haxa vontade de acordo entre os 3 grupos e que non haxa vontade dos grupos de excluir o terceiro poñendo plantexamentos que consideran que van a ser inaceptables para despois decir que non se quiso chegar a ningún tipo de acordo. Se hai vontade, se non hai unha simple utilización política de todo este tema, somos capaces de recoller o sentir xeral do pobo galego, que se acabe canto antes con esta salvasada e co sufrimento das persoas que están en Gaza, sí. Se se quere utilizar para outro tipo de intencións, pois non o sei, depende do que plantexe. Moi ben, moitas gracias. Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra.